Bueno, pois este é un dos viños seleccionados, é un viño dunha finca que é de miña avó aínda. Bueno, Nesta adega de San Mil, na parroquia de Brosmos, en Sober, repousan os viños de adegas Guímaro. Pingas de Deus, a dicir dos xaponeses que elexiron dous dos seus caldos para un célebre cómic manga. O exportador de Japón presentou de forma anónima aos autores do cómic, deboulle dar unhas botellas e todo, entonces pois tivemos a sorte de que elegiron dúas marcas das 6 que comercializamos nós, pois que elegiron para facer o cómic pois dúas marcas dos viños, non? A historieta na que os combates mudan en degustacións trascende ao mercado asiático xa que vende exemplares en todo o mundo. Hasta nos colleu de sorpresa porque tampouco sabías un pouco hasta que unha vez que sale, pois tampouco sabes un pouco a repercusión que pode ter. Entonces sabes que o que Japón e os países orientales pois ten unha repercusión que son tiradas de 30 a 40 millóns de personas que, pensando ben, é case a población de España. A publicación nipona dá pulo, uns viños que xa contan con renome internacional. Penso que Ribeira Sacra pois foi un antes e un despois, non? A partir do ano 2005, cando fora o da puntuación de pecado, non? Que se fai nesta bodega, pois se está vendo co paso do tempo, pois que son opinións de xente crítica que ao final trascenden a nivel mundial, non? A proxección do sector vinícola é unha das vantaxes que traería consigo a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Todo o que sea sumar e todas as cousas que se fagan, pois sempre benvidas sean, porque está un traballo de todos e cantar máis sumemos e máis cousas sumemos, pois ao final redundará un pouco no beneficio de todos. As adhesións á campaña promovida pola Deputación para cadar apoios á candidatura vai en aumento na provincia de Lugo. Temos a obriga de defender calqueira cousa que sexa de patrimonio histórico, artístico, que valga para poñer, situar a provincia de Lugo no panorama turístico nacional e internacional que se merece, pois aí teremos que estar. O impulso económico co recoñecemento da muralla deu á provincia é un estímulo para moitos sectores. Temos precisamente a experiencia da muralla. Todos sabemos que dende 6, 7 anos aquí o turismo, a presencia de turismo, de visitantes, non somente na capital, por motivos da muralla, senón en toda a provincia de Lugo está crecendo. As asociacións que así o consideren poden asinar o acordo sobre a Ribeira Sacra vía internet na web da Deputación.